unha lingua de menor prestixio co galego. Pero hai algo máis que non debemos deixar de contar. Este río Miño, que hoxe separa Galicia de Portugal, durante moitos séculos na Idade Media non constituíu fronteira ningunha, e o que se falaba a un lado e a outro era o mesmo idioma das cantigas, o galego-portugués. Pero no século XII as loitas nobiliarias acaban coa escisión do norte de Portugal, que ata daquela era só un condado integrado no reino de Galicia e León. En 1139, o nobre portugués Afonso Henriques proclámase rei de Portugal, e isto é un feito de enorme trascendencia para a nosa lingua. Por qué? Porque o portugués por un lado e o castelán por outro vanse asentar como idiomas oficiais de dous reinos independentes. Galicia vai comezar a perder poder na corte e o galego progresivamente vai perder a súa influencia e a presenza na escrita na mesma medida que Galicia perde poder. De todos os xeitos, ata o século XV, o galego, aparte de falarse maioritariamente por toda a poboación de Galicia, seguirase escribindo. Escríbense crónicas e historias e emprégase en documentos non literarios, agás nos reais. Por exemplo, en escritos da vida municipal como bandos, acordos ou contratos. O certo é que a partir do século XV, coa chegada ao poder dos reis católicos, iníciase o proceso de centralización do Estado. A nobreza é obrigada a trasladarse á corte e poñerse ao servicio dos monarcas que mandaron aquí unha aristocracia foránea castelán-falante. Xunto a eles, os altos cargos da Igrexa, igualmente vidos de fora, tamén impoñen o castelán. E se temos en conta que xa desde Afonso X os reis renuncian ao uso do noso idioma, a batalla da lingua semella moi desigual. O galego era falado pola xente do pobo. Fronte á nobreza, parte da Igrexa e os reis que favorecían a difusión do castelán. Ata o século XVIII son escasísimas as mostras literarias en galego, é o que os estudosos chaman séculos escuros. Pero houbo eruditos que souberon descubrir esa riqueza e debuxar un diagnóstico moi certeiro do estado do noso idioma. No verán do ano 1745, un monxe vieito percorre os camiños do noso país. Leva con el cadernos e lápis onde apunta coidadosamente os nomes de todo tipo de plantas e, ademais, debuxas. Reflicte todos os detalles. Consulta de vez en cando, para identificar os vexetais, un libriño de botánica, Historia das plantas da Europa. Tamén lle interesan as voces, os nomes de lugares, de montes, de ríos ou pontes. Durante 7 meses percorre Galicia convertido nun preguntón insufrible, como el mesmo se define. No tempo que me detiven naquel reino de Galicia, procurei recapacitar o pouco que mamara da lingua galega e fixen especial estudo de recoller e escribir todas cantas voces ouvía falar aos rústicos. Aquel monxe chamábase Pedro Xosé García Balboa, máis coñecido como Frai Martiño Sarmiento, ou o Padre Sarmiento. Aquí no Museo de Pontevedra gárdanse algúns apuntamentos daquela viaxe e boa parte da súa obra posterior, como este tomo de Historia Natural ou este tratado sobre a carqueixa. A súa figura é importantísima e excepcional como estudioso da nosa lingua nun momento no que o galego era considerado só un dialecto. El foi o primeiro investigador da nosa fala e o primeiro en reclamar o seu ensino e a súa dignificación. Pero, por que tivo este interese Sarmiento? Aquí no Pazo de Santa Margarida pasou Sarmiento parte da súa nenez. Nacera en Vilafranca do Bierzo en 1695, pero xa aos 4 meses se trasladara coa súa familia a Pontevedra. Galegos eran os seus pais e devanceiros de orixe fidalga. Na súa casa falábase galego e baixo este carballo centenario de Santa Margarida, que xa daquela dicían que tiña 600 anos, seguro que Sarmiento xogaba e falaba galego cos nenos do seu tempo. Sarmiento debeu ter o primeiro contacto co castelán ao comezar os estudos primarios no convento de Lérez, aquí onde estamos nós agora, e despois no colexio da Compañía de Xesús. Daquela, o ensino era exclusivamente en latín e en castelán, tanto nos estudos primarios como, por suposto, na universidade, aínda que tanto a uns como a outros só accedía unha exigua minoría.
E nesa época, o ensino vaise converter nun instrumento máis da política unificadora da monarquía dos Borbóns. Outro xeito de estender o castelán que en Galicia só utilizaban as elites. Os altos cargos do clero, os nobres, os fidalgos, os burócratas do Estado. O galego seguía sendo a lingua maioritaria tanto en cidades e vilas como no agro, pero o castelán configurábase como unha lingua de prestixio, sen esquecer o latín. Sarmiento, en Escritos de Madurez, vai lembrar como lle obrigaban a falar castelán e como se rían del pola súa forma de falar. El foi o primeiro en tomar conciencia do inxusto e do absurdo dun método de ensino que obrigaba aos nenos a renunciar á súa lingua nai. Isto é o que opinaba o monxe sobre o tema. Os máis dos mestres non naceron en Galicia nin fixeron estudos de lingua galega e castigan os nenos que soltan algunha voz ou frase galega como se dixesen unha herexía. Non lin outra barbaridade semellante. Obrigar os nenos a que estuden unha lingua morta como é a latina por medio doutra que para eles está aínda máis morta como é a castelá e que esquezan a lingua que mamaron e que é nativa deles como pasa co galego. Soalles de algo isto? Seguro que os máis vellos, sí. Despois de estudar teoloxía en Salamanca, Sarmiento comeza a súa carreira de investigador. E nas súas pescudas moi pronto vai crecer o interese polas linguas, pola orixe das palabras, pola etimoloxía. E nese interese incluía especialmente a súa fala natal. Despois de 20 anos fora de Galicia, é nesa viaxe de 1745 cando Sarmiento redescobre toda a riqueza idiomática. Apadumar, verbo xeral para facer mal e aínda para matar. Carepas, chaman así ás mondaduras de froita. Garelas, chaman así ás mulleres que traen de betanzos o pan, entre outras cousas. Algúns destes termos, como o de garelas, xa non existen. Non se usan porque definen realidades que se extinguiron tamén. Sen ir máis lonxe, hoxe en día nas cidades, polo xeral, non se leva o pan ás casas. Hai que ir mercalo un mesmo. Pero, para os lingüistas, estes termos son unha fonte extraordinaria de coñecemento, porque, ademais de explicar a evolución da lingua, serven para saber como era a vida e as costumes naquel tempo. Desculpen. Hola. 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 Daríame un bolo. Sí, yo. Esa que é grande? Sí. Esa ben cocida? Está. Aquela ainda está máis cocida que esta. Todos os termos recollidos en Galicia, Sarmiento plasmounos en escritos, pero ningún deles foi publicado en vida do monxe. Hoxe, si temos a oportunidade de consultalos en libros como este que editou non hai moito o Consello da Cultura Galega. Pero, por desgraza, o caso de Sarmiento foi unha excepción. Tería que pasar case un século para que aparecese unha figura tan destacada nas letras galegas. Imaxinan quen? A imprenta de Juan Compañel era unha das máis importantes de Vigo. Alí editábase o xornal La Oliva, un periódico de ideais liberais e regionalistas. Pero no ano 1863 a imprenta traballaba na edición dun libro do que ninguén daquela imaxinaba a trascendencia que ia ter. Era un libro de poemas, escrito en galego e por unha muller. Esas dúas últimas características dotaban de excepcionalidade este traballo. Nesta placa da Rúa Real de Vigo, lémbrase que aquí estaban situados os antigos obradoiros tipográficos de Xoán Compañel, e que de aquí, no 1863, saía o primeiro libro contemporáneo escrito por completo en galego. A primeira edición de Cantares Galegos, esta que teño na man, tivo unha repercusión e un éxito significativo, pero que daquela eran os éxitos literarios. Pero como foi posible este fito que trouxe un renacer literario para o noso idioma? Para sabelo, antes de falar de Rosalía, temos que falar do seu home, Manuel Murguía. Este home que se incorpora á tertulia do café é Manuel Murguía, historiador, xornalista e escritor. Murguía formaba parte dunha minoría de intelectuais afíns ás ideas políticas que preconizaban un Estado federal. Están influídos